Xerais é unha institución neste país, é unha institución no eido da cultura e é unha institución na sociedade civil do galeguismo, que eu creo que cada vez é máis importante, porque un país que se sostén e que sostén a súa cultura sobre a iniciativa privada, a iniciativa dos seus empresarios, dos seus autores, dos seus lectores, é un país que está vivo. E Xerais é un exemplo desa vitalidade, non? Cando naceu da man de Germán Sánchez Rupérez e de Xulián Maure, e logo con Luís Mariño, logo comigo unha temporada e agora na travesía xa longa de Manolo Bragado, é unha editorial que se confirma todos os días e que construímos entre todos, ou así o queremos ver, esa fantasía que di tantas veces Bragado que é o libro galego. Esa imaxe de Ferrín que evocaba Manolo Bragado, de que a lingua é o ADN dos galegos, é unha bonita imaxe. É a mesma idea de Ramón Piñeiro, é a mesma idea de Ramón Cabanillas, é a mesma idea de Manuel Murguía, en certa medida, non? A lingua é a representación do imaginario colectivo dos galegos que se vai transmitindo ao longo do tempo. Estamos vivindo tempos difíciles, pero xa vivimos tempos moito máis difíciles, e se esa sociedade civil da que falaba eu antes está viva, se realmente os homes e mulleres que creemos neste país e creemos na cultura deste país actuamos e nos comportamos conscientes da nosa identidade e do noso patrimonio, o futuro témolo gañado. Mira, eu son un optimista nato e ademais digo sempre que o pesimismo é reaccionario, entre outras cosas porque lle dá bazas ao adversario, non? A botella pode estar medio chea, medio baleira, pois mirade, se miramos para atrás, volvo a decir o de sempre, este país deu pasos gigantescos, e se deu pasos gigantescos en circunstancias difíciles, non hai por que pensar que non poidamos dar pasos, sobre todo no noso novo horizonte das novas tecnoloxías, da digitalización. Ese é o camiño que temos que seguir.